así como o compañeiro se centrou na evolución en Santiago, me vou a centrar no conxunto de Galicia, vou a falar do conxunto de Galicia e exactamente no período republicano do 31 ao 36, que dada a evolución que empezaches a marcar ti en Santiago, que podía valer para Ferrol e para Vigo fundamentalmente, pero para Lugo e para Ourense, desemboca, é dicir, o grande éxito, o boom, va a ser o período republicano, porque aí é cando morre a restauración, e además morre coa ditadura de Primo de Rivera, e entón se normaliza a situación liberal democrática en España como país europeo. Entón aí as forzas republicanas de esquerda, as forzas modernizadoras ou a socialdemocracia, é dicir, o PSOE, entón acadan o papel que deberían ter acadado antes, pero pola historia particular de España non é. Entón, o primeiro que me preguntei eu cando empecé esta tese, a estudar sobre esta tese que xa choveu, non vamos a decir os anos exactos que choveu, era saber quen eran cuantitativamente, cantos había, onde había agrupacións, quen eran os dirixentes, cosas que non se sabían, se descoñecían. Entón, o primeiro que podemos decir é que a proclamación da República o 14 de abril supuxo un éxito, como decía en un momento, cuantitativo e evidente. É dicir, se no período da ditadura de Primo de Rivera, no que non foi ilegalizado o PSOE nin a UGT, pero sí outras organizacións, pero o PSOE e o UGT supoño que habilmente lograron bordear a legalidade. Esa ditadura foi unha semiditadura comparada coa seguinte, claro. Había sobre menos de 700 afiliados durante os últimos anos da ditadura de Primo de Rivera, no 29, 700 afiliados, pois a final do primeiro ano republicano hai, ou eles din que son 2.400 afiliados, co cal hai un salto de 7 por 3, 21, triplicou ou cuatriplicou os seus efectivos xa no primeiro ano republicano. Eso indica un pouco, como tamén comparabas antes coa transición, como parecía que había unha serie aí de forzas que xa estiveran en períodos anteriores, que estaban uns sitios e noutros, que tan pronto se normaliza a situación democráticamente, saen antes. Entón, eso foi un grande éxito. Se distribúen homoxéneamente por Galicia? Pois non, evidentemente, porque Galicia era moi desigual, sigue sendo, por certo, como toda Europa, como todo o mundo. Entón, na provincia da Coruña e de Pontevedra, va a ser onde máis afiliados hai. 800, redondeo, na Coruña, 700 en Pontevedra, en cambio, Lugo e Ourense menos. Ás veces as cifras, que vendo aquí unha cifra de Lugo con moitos afiliados, por un asunto que comentabas ti aí, que estaba permitido, sei que nos estatutos de PSOE e UGT, ás veces que unha agrupación obreira aparecese como partido. Entón hai que ter outro, porque senón Lugo, aquí aparece Lugo no ano 31 como que ten máis afiliados ao PSOE, e iso era imposible. Por tanto, repito, a provincia xa de entrada, a provincia de Coruña e a provincia de Pontevedra van ser as provincias onde estean casi toda a afiliación socialista. En total son 64, son cifras que, ainda que están escritas oficialmente, tamén hai que tomalas, pero bueno, máis ou menos unhas 60 agrupacións socialistas con casi 3.000 afiliados a final de 1931, que é o primeiro ano republicano que empeza en abril, o sea, un ano incompleto. Detrás da provincia da Coruña e detrás da provincia de Pontevedra, que está exactamente? Está Ferrol, para o caso socialista, social-ugetista, está Ferrol e está Vigo. Eso xa era unha tradición, eso xa viña de antes. Viña desde finais do século XIX, máis ou menos durante todas as primeiras décadas do século XIX. No ano 32, porque a chegada á República se supuxo un boom de afiliación, a altura do 13º Congreso Extraordinario do PSOE, chegan a 3.600 afiliados. Quer dicir que o ritmo de creación de agrupacións e de incremento das xa existentes foi continuado nestes primeiros momentos republicanos. Aquí parece que se empeza a destacar máis Pontevedra e Vigo en particular, dentro dese crecemento. Que limitaba o medrar socialista? Pois a competencia dentro do campo obreiro. Entón, claro, existía, como sabedes, a CNT como grande sindicato, máis que sindicato, como unha corrente de pensamento obreiro, pois non
non marxista exactamente, non socialdemócrata, non estatista, por decirlo así rapidamente. Entón, ese movimento en España é moi importante, o principal país europeo onde ten importancia ainda a altura dos anos 30 as correntes anarcosindicalistas, e entón en certas localidades isto se ve moi claramente. A Coruña sempre foi un centro, sempre nesta Guerra Civil, un centro de afiliación cenetista, anarcosindicalista, de pensamento libertario, libre pensador, bueno, entón, pois aí o medrar do PSOE se veu reducido por esta competencia, por esta tradición anarcosindicalista. O caso dos comunistas é un caso minúsculo nos primeiros momentos republicanos. Era unha minoría. Outra cosa é a Fronte Popular no 36 e despois a guerra. Pero iso é outra historia, aquí todo se acelera moi rápido. Entón, durante todo o período republicano hasta a Fronte Popular, os comunistas existen, controlan algún sindicato, influen, pero siguen sendo unha minoría. Por tanto, en Pontevedra sí, Pontevedra ten unha certa importancia e logran facerse un pouco coas federacións de sindicatos, ter líderes, pero un caso concreto. Claro, o importante sería Vigo, pero en Vigo non. Vigo pola súa importancia industrial. Enrique Heraclio Botana era o presidente da Federación Regional de Colectividades Socialistas, a altura de 1932, por tanto se coordina a nivel galego unha federación regional. Emilio Martínez Garrido, en Vigo, vigués, Ramón Brunet, bueno, pois estes son os primeiros dirigentes que xa viñan do pasado. O número de delegados, como xa Vigo e Ferrol, son os dous grandes núcleos. Outra forma de ver a importancia que teñen diferentes localidades é ver a prensa escrita. El Obrero en Ferrol, Solidaridad en Vigo, desgraciadamente perdida, non aparece ese semanario, pero o Obrero sí, o Obrero se conserva. Entón, pois eso nos dá a idea de que o feito de poder publicar a altura dos anos 30 un semanario onde distribuir, publicar, difundir as súas ideas, pois dá idea da capacidade económica, da capacidade organizativa, de persoas que escribían, é dicir, marca a súa importancia. Na Coruña tamén hai outro semanario, Acción Socialista, del Momento en Viveiro, na Pobra do Caramiñal, en Ourense, La Lucha. Bueno, isto nos dá a idea de que hai unha forza política a ter en conta. Hola. Unha organización que algo ten que ver serían as Juventudes Socialistas. Tamén vemos ou comprobamos que os seus efectivos existen, pero están moito máis limitados aos núcleos urbanos. Os núcleos urbanos sí que vemos núcleos activos, poucos militantes, pero activos das Juventudes Socialistas. Hai un dirixente que despois será deputado, estou falando dos primeiros momentos republicanos, no 31, 32, Pedro Longueira, que será o representante de Galicia no Comité Nacional das Juventudes Socialistas. Na provincia de Pontevedra foron importantes, xa nos anos da República, que chegan a crear unha Federación Provincial de Juventudes Socialistas. Unha forma de ver ou de comprobar a importancia do PSOE, as forzas estrictamente socialistas, é ver a súa proxección sindical, é dicir, analizar en paralelo, porque evidentemente eran máis afiliados, na UGT. Unha cousa era estar afiliado ao UGT, en un sindicato, defensa económica, non había, supondo que na actualidade será semellante, non hai por que confesar, por así decirlo, terminoloxía religiosa, confesar con unha ideoloxía estrictamente socialista, como creo que tamén comentabas ti antes, e outra cosa xa é ser do partido, que hai unha especie de selección neste documento tan curioso e interesante, moi da época que acabas de ler. Entón, podíamos analizar en paralelo pois os efectivos da UGT neste primeiro período republicano, 31-33, 31-34, que é o que asociamos coa República modernizadora, a República de Construcción Republicano-Socialista. Entón, temos algo paralelo, pero con máis afiliados. No verán, a altura do primeiro verán republicano, de 1931, temos un total de 22.000 afiliados. Antes eran 2.000 e algo, e agora temos 22.000 afiliados, é dicir, un por 10. 10 a UGT e un a
ao Partido Socialista. Tamén 60 sindicatos na Coruña, 65 na provincia de Pontevedra. A provincia de Coruña é máis grande, ten 3 núcleos urbanos, en Pontevedra 2, todo isto tamén hai que matizar, non? En cambio, evidentemente, Lugo ou Ourense pois tiñan 20 e 30. É dicir, de 60 nas provincias atlánticas galegas, pois se vais a 20, é dicir, a un tercio, ou a 30 en Ourense, a metade. Isto, imagino que pasará na actualidade. Onde se concentran as forzas? Pois na provincia de Pontevedra. Casi 9.000 e algo afiliados de 22.000. A UGT pois, está na provincia de Pontevedra, que serían o 42%. E dentro desa provincia de Pontevedra non é únicamente Vigo, pero Vigo vai ser o grande centro. Pontevedra hai afiliados, en Ponteareas hai afiliados, pero bueno, Vigo e arredores, Lavadores, Bouzas, bueno, pois esa Teis, pois esa é a zona de... Tamén nos podemos preguntar da UGT, e por tanto onde facían proselitismo ao PSOE, en que sectores de actividade económica están centrados. Entón, casi podíamos pensar, dado que en Galicia dos anos 20 e 30, 2/3 da poboación activa eran agricultores, o sea que era un país agrario, España tamén. E, por certo, outros países como Francia e Italia, menos, pero tamén o é. Estamos falando de hai 100 anos, prácticamente. Entón, claro, os sindicatos de agricultores, 4.000 e pico, de 22.000, 4.400 estaban en sindicatos de agricultores. Despois, a ver se fago unha aclaración sobre isto. Xa no mundo urbano, a edificación, 4.000 e pico, os ferroviarios, que citaches ti, 4.000, porque os ferroviarios tamén as ideas van e venen. É dicir, o ferrocarril, a finais do 19, difundiu de todo. A industria, os viaxeiros, a prensa, os militares para as guerras, entón o ferrocarril foi a modernidade. Entón, 4.000 e pico. A metalurxia menos, xa cae. A metalurxia 2.000 e pico. E despois, oficios varios, unha especie de remexido, un pouco de todo, pois 2.800 afiliados. Isto ten que ver co que vos decía ao principio dos agricultores. Ás veces, en localidades pequenas, incluso máis pequenas que vilas, pois hai 3 santeiros, un mestre que está destinado ali, un boticario, un auxiliar de farmacia, 2 de comercio, entón se agrupan todos nunha sociedade de oficios varios. Entón aí hai un remexido un pouco de todo. E algunhas veces nas agricultores, que era importante, tamén aparecían estas persoas. O sea, que non quer dicer que sexan estrictamente todos agricultores. Importantes tamén son federacións de comercio, 800 e pico afiliados, repito, sobre un total de 22.000, 800. O cal indica certos sectores que foron chamados na época, xa non sei como se catalogan sociolóxicamente, obreiros, asalariados, mellor dito, asalariados de polo branco. É dicir, que non fan un tipo de traballo esforzado, é dicir, non son traballadores do músculo, como pode ser un agricultor, como pode ser na edificación, ou un ferroviario naqueles momentos, cambios de vías, botando carbón na máquina. Non era ese tipo de que asociamos máis de fábrica industrial, con carbón, manchado, con aceites, ese tipo de... Ese é importante na edificación, nos ferroviarios, na metalurxia. Pero estes de polo branco, a UGT logrou achegados ao sindicato. Aquí temos mestres, aquí temos, bueno, no caso de comercio temos dependentes de farmacias, dependentes de comercio. Entón, esos foron importantes porque a CNT lle costou moitísimo máis afiliar este tipo de persoas. E son os traballadores que teñen unha certa cualificación profesional, que xa teñen que saber ler e escribir, por definición, claro, para, non sei, para mirar recetas nas farmacias. Entón, é importante. Estes serían os sectores máis importantes. O de agricultores, pois tivo bastante, teño un trabadiño tamén especificante sobre eles, pois é o que chega a máis localidades de Galicia, evidentemente. Na zona de Viveiro, arredores, na zona de Ourense e arredores, na de Ourense a capital, pero claro, están nos arredores, toda a zona de Betanzos, Ramón Beade, que foi deputado, toda a zona de Betanzos, pois tiveron a súa importancia. Toda a zona alrededor de Vigo, Ponteareas, aínda que aí ás veces actúan mesturados tamén esta falta de non saber exactamente os límites, porque son da UGT, pero para as eleccións
tal, e non se sabe, segundo lles interese, se presentan aquí, pero bueno, se sabe que tiñan unha importancia notable, porque aparecen líderes que si son objetistas ou son socialistas, aparecen como dirigentes destas sociedades. Tamén se produce, volvendo ao UGT de Consulta de Galicia, un gran medrar nos anos 31, 32, 33. De feito, podemos decir que a altura de 1934, que xa pasaron os 4 anos da Segunda República, pois chegan de 20.000, 22.000 afiliados, pasan a 30.000 afiliados. Por tanto, aí tamén hai un boom da afiliación UGTista neste caso. Ben, creo que xa dixen todo sobre eso. PSOE, UGT, e ora a gran proba, as eleccións. Como sabemos, esa sempre é a gran proba. Quen respalda todo este proxecto político e sindical? As primeiras eleccións, a parte das do 14 de abril, que inesperadamente traen o sistema republicano, as primeiras eleccións ao Parlamento de Madrid, do 28 de xuño de 1931. Entón, como se presentan? Se presentan na conxunción republicano-socialista, que era que loitara contra a ditadura de Primo de Rivera, contra a restauración, e que logrou implantar sorpresivamente un pouco, pero a Segunda República. Entón, o éxito foi certo, porque por primeira vez Galicia vai ter deputados socialistas, por vez primeira, e además con bastante éxito. Na provincia de Pontevedra, 4 deputados, Enrique Heraclio Botana, o tipógrafo vigués que viña laborando desde finais do século XIX, Alejandro Otelo, un médico de Ponteareas, Gómez Osorio, un ferroviario, Argones, que tamén era outro médico. Entón, pois, bueno, logran ser deputados socialistas dentro da conxunción republicano-socialista. Na provincia da Coruña, José Mareque, Ramón Beade, os agricultores de Betanzos e arredores, e Edmundo Lorenzo, que era un tipógrafo de Ferrol. José Mareque era un panadeiro en orixe, a veces biografías. Carpinteiro, casado con a panadeira, anduvo na Universidade de Panadeira. E despois, a veces, algúns digamos que se profesionalizan, no bo sentido da palabra, digamos, que pasan a ser deputados, entón, evidentemente, se dedican ao que se teñen que dedicar. Provincia de Lugo e de Ourense. En principio, logran un deputado en cada unha delas. Juan Tizón Herreros, un ferroviario en Lugo, Monforte, aí estaría Monforte como centro ferroviario que distribuía o tránsito cara a Coruña e cara a Vigo, que era a única entrada que había en Galicia por camión de ferro na época, e tamén logran outro na provincia de Ourense, Alfonso Quintana, que era un abogado de Ferrol, pero bueno, se presenta por Ourense. Pero cando se repiten as eleccións na provincia de Ourense, porque houve reclamacións, tal, denuncias e tal, pois non se conseguiu ese deputado pola provincia de Ourense. Con todo, temos 4 na provincia de Pontevedra, 3 na provincia de Coruña, 7 e 1 na provincia de Ourense, 8. Naquel momento había en Galicia 47 deputados en total. Por tanto, 8 deputados por primeira vez, pois eu creo que foi todo un éxito e amosa, parece evidente que o ideario socialista, o labor acumulado durante anos, a influencia da UGT en sindicatos, neste momento, como sabedes, non votan as mujeres. Eso sería pois un 17% dos deputados, bueno, sería 17% dos deputados galegos. Pois de febreiro, que son as eleccións de Fronte Popular no 36, ata xullo, hasta a sublevación militar. Como encaran finais do 35 a recuperación? Pois con unha cosa clara. Primeira, amnistía. Hai que lograr amnistía para todos os que están en prisión. E como se logra eso? Ganando as eleccións, e como dixen antes, e repito, porque casi me repito a mí mesmo, como estamos vendo estes días, unindo forzas, porque o sistema electoral da Segunda República, como casi todos, é mayoritario. Quen ten a maioría ten moitísimos máis deputados. Por exemplo, na Coruña había 12 deputados, que ten as maiorías da ter 9. Pois os outros tean para mí. Entón, con razón ou sin ela, republicanos de esquerda republicana, os socialistas, radicais ou máis centristas socialdemócratas, mesmo a CNT, que non firma o pacto,
pero a través dun partido sindicalista que se crea nesa altura, e sabemos que, por exemplo, na Coruña capital, pois votou a Fronte Popular, que estaba Casares e estaban tamén as voces obreras. Entón, todos se orientan a ter representación parlamentaria para lograr un primeiro objetivo de carácter práctico. E hai pouca ideoloxía en principio. Despois hai todo un programa, pero en principio é sacar, aí se dirixen aos obreiros, evidentemente, se dirixen xa moito ás mulleres nesta campaña electoral de febreiro de 1936, se dirixen moito ás mulleres porque é evidente, tamén por carácter pragmático, é que van votar, o sea, van votar por segunda vez, van votar e, por tanto, son o 50% do voto. Se podía ser na época máis ou menos feminista ou non, pero es que como van votar hai que dirixirse a eles. Se dirixen aos labregos, no conxunto de Galicia, seleccións son por provincia, se nota que hai dirixirse aos labregos a través deses sindicatos, eses 4.000 afiliados que citábamos antes do sindicato FNTT, Federación Nacional de Trabajadores de la Tierra, FNTT. Se dirixen mesmo aos anarquisindicalistas, como dicíndoles, bueno, vos seguir sendo libertarios e cenetistas, pero ese día pasade por ali votar, porque así, os vosos dirixentes, os vosos amigos, familiares, maridos, novias e mozos, poden ser de expresión. Se dirixen moi especialmente tamén aos mestres, de un sector moi pequeniño, nesta campaña electoral, repito, da Fronte Popular. Hai mensaxes específicas na prensa, aos mestres, porque hai que dicir que están tendo un certo éxito, e incluso se dirixen aos pequenos comerciantes, incluso con argumentos de tipo keynesiano, diríamos, é dicir, dedín aos pequenos comerciantes, aos tendeiros, os que vendían trebellos para o campo, que, bueno, se os asalariados subo o seu nivel, suben os seus salarios, comprarán máis. O sea, argumentos interesados, pero que funcionan. Os mítins son conxuntos, hai moitos mítins conxuntos. Por exemplo, no cine 4 Camiños de Coruña, que xa non existe, os 4 Camiños, Cimiños de Coruña, non? Está o PSOE, nese cine, está a Izquierda Republicana, está a Unión Republicana, que o que está máis á dereita, digamos, estaría no centro, Unión Republicana, está o Partido Comunista, que neste período, neste momento, xa empeza a ter, bueno, algúns núcleos, así, e o Partido Sindicalista, que se creara uns meses antes, con xente disidente da CNT, para participar no sistema liberal democrático, porque estaban vendo que as folgas revolucionarias non se iban moi longe. Entón, un sector logra crear un partido para que o voten e ter representación. Bueno, pois fan os mítins todos. Hai unha unión, nalgún outro mítin, porque no Pacto de Fronte Popular tamén está o Partido Galeguista, que se acaba de crear, uns anos antes. E, por tanto, estaba dentro, porque un dos compromisos en Galicia do Pacto de Fronte Popular era impulsar os estatutos de autonomía como permitía a Constitución Republicana e como xa se fixera en Cataluña e como se estaba tramitando no País Vasco e en Galicia. Entón, por exemplo, na reunión da Casa do Pobo de Coruña, sí, que existe hoxe en día, unha das cigarreiras, e tamén no acto do Rosalía Castro de Coruña, por citar unha localidade, pois aparecen representantes do Partido Galeguista xunto con todas estas forzas obreiras. Todos tiveron que ceder, porque a Unión Republicana era un partido de centro. O Partido Galeguista, o tema obreiro, pois non se preocupaba moito. E viceversa, o Partido Socialista, de asuntos galeguistas na época, non se preocupaba, non aparece. Con eso que consiguen? Bueno, pois aquí teríamos, consiguen recuperar, así grosso modo, pero temos aquí o número de deputados, as eleccións do 28 de xuño do 31, logran por Pontevedra 4 deputados, logran 3 deputados porque un obreiro va a ser do Partido Comunista. Claro, hai que facer pactos dentro de entón uns os colocan aquí, outros colocan alá. Eso non quere dicir que a relación de forzas fose 3-1 na provincia de Pontevedra. A veces, se me colocos isto aquí, en Alicante vos damos un máis. Entón, hai que verlo dentro do conxunto de España. Pero na provincia da Coruña, estaba dicindo, non? Ramón Beade, que sería este agrarista da zona de Betanzos, sairá deputado en 1936, Pedro Longueira Patiño, do sector radical e das Juventudes Socialistas, en principio, Edmundo Lorenzo,
provincia de Pontevedra temos outros 3 deputados, Giance Papín, Amando Giance Papín, Antonio Bilbatú Azubeldía e Ignacio Soano Fernández. Por tanto, recupera, volve a ter 6 deputados, menos que no primeiro período republicano. Ben é certo, habría que falar de moitas cousas, os socialistas non entran no goberno, triunfando nesta fronte popular, apoian o goberno de Fronte Popular, pero o goberno de Fronte Popular vai ser único e exclusivamente republicano de esquerda. O cal tamén nos fai ver que é unha distancia, é dicir, non hai esa conjunción, esa unión tanto como nos primeiros momentos. Se apoia porque hai que lograr a amnistía, porque hai que derrotar as dereitas, pero que gobernen os republicanos e así nos estamos máis libres para poder criticar o que nos parece máis oportuno. Punto final que tiña aquí, e creo que como outra vez tamén un par de pinceladas por si despois alguén quere saber algo máis, que era isto do Estatuto Autonómico, socialismo e galeguismo neste período. Casi antes o dixen aí polo medio falando de outras cousas. Estaba dentro dun acordo de pacto popular, de pacto de Fronte Popular. Entón, socialistas e outras forzas, pois se ven un pouco, os comunistas tamén, se ven un pouco obrigados a apoiar. De feito, o Comité Central de Autonomía que se crea para impulsar, unha vez que triunfan as esquerdas, a vez no 36, hai que impulsar un dos acordos que estaban no pacto. Entón, o Comité Central de Autonomía, neste momento, xa no 36, está moi calcado, casi provincia a provincia, polas forzas da Fronte Popular. Non sei, un proxecto, pois, Fronte Populista. Neste momento se preocupan. O único persoa que teña, vamos, o que sei eu así, que tivese unha preocupación, unha tradición galeguista dentro do Partido Socialista era Jaime Quintanilla. Tamén houbo, que se non me acordaba, cando estou falando de Santiago, no ano 31-32, cando se empezou a falar de autonomía, porque o permitía a Constitución Republicana, en Santiago hubo unha escisión e se creou unha Unión Socialista Gallega, que ás veces tiña ramificacións ata Boiro, é dicir, a Tomar, desde aquí de Coruña, arredores, ese carácter, ás veces un pouco confuso, pues aquí. E empezan a sacar algún papel, algún cartel, algún artigo en galego. Pero bueno, eso despois desapareceu. Debemos ver a Unión Socialista. Era un tal Juan Jesús González, se chamaba. E digo que hasta o ano 36, hasta o Estatuto, a única tradición galeguista, na prensa non aparece absolutamente nada sobre eso, hasta o ano 36. No ano 36, unha vez que se sabe que se va a promover a Fronte Popular o Estatuto de Autonomía, pois entón hai artigos na prensa. De todas formas, non demasiados, todos en castelano. É dicir, na prensa obreira socialista, hasta este ano 36, non hai ningún artigo en galego. Eso tamén se entende, como todos sabemos que xa temos unha certa idade, eso sabemos porque, claro, quen daba un mitin, bueno, opino, creo, quen daba un mitin, ou quen escribía, pois tiña que escribir nun registro culto, nun registro retórico, que claro, aí a lingua, a altura dos anos 30, a lingua era o castelán. Eso modificouse algo. Hai artigos, de feito, os grandes, os deputados, Beade, por exemplo, que era agrarista, estaba máis en contacto de Betanzos, estaba máis en contacto con o mundo rural, Edmundo Lorenzo, Quintanilla está, teoriza en el obrero, toda unha teorización sobre os estatutos e a que constitución se refire, a constitución soviética, porque a constitución soviética permitía a unión de repúblicas, unión no sentido de federación de repúblicas socialistas soviéticas. Entón, todos creen que o estatuto pode servir para loitar máis directamente contra o caciquismo, localizar o poder, facer aplicacións da teoría marxista, das teorías reivindicativas sociais máis pegadas a un tipo de labregos, de minifundistas, estudar mellor, por exemplo, o mundo do mar, das pequenas embarcacións, non da pesca da altura, sino da pesca con un patrón propio, un propietario. Entón, acabar co problema dos foros, xa quedaban poucos, pero os arrendamentos, bueno, que eso podría permitir axeitar máis as grandes teorías socialistas que sempre están pensadas para fábricas de 1000 obreiros e para latifundios andaluces, pois que se poderían aplicar ou aceitar máis a realidade galega da ciudad. Hai, antes de que dixen toda a prensa, sigue escribindo en castelán,
hai o alcalde de Vigo, Martín de Garrido, un bando que saca, o sacan eso sí. E despois xa sabemos que pasou o que pasou. Por tanto, non se estuvo en la por desgracia. Pois nada, isto é o que tiña que contar. Moitas gracias a todos pola vosa presencia e, bueno, continuamos celebrando os 130 anos. Bueno, nuestra exposición, bueno, gracias pola vosa presencia. Se alguén ten alguna dúbida, sigo aquí uns minutos para en petit comité